tes a miña voz. Aquí tes a miña voz. Aquí tes a miña voz. Presentes. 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 Estou presente. Estou presente. Eu tamén. Por un futuro igualitario, estamos presentes. Non haberá igualdade no futuro se non temos voz no presente. Escoita. Estou presente. Eu tamén. Se estamos onde se fala, estamos onde se constrúe. Ver, entender. Construir. Igualdade. Millóns de presentes. Millóns de futuros. Non haberá igualdade no futuro se non temos voz no presente. Estou presente. Por un futuro igualitario, estamos presentes. Distintas miradas, distintos presentes. Máis referentes, máis presentes. Máis referentes, máis presentes. Aquí tes a miña voz. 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 Presentes. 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 Estou presente. Estou presente. Eu tamén. Por un futuro igualitario, estamos presentes. Non haberá igualdade no futuro se non temos voz no presente. Escoita. Estou presente. Eu tamén. Se estamos onde se fala, estamos onde se constrúe. Ver, entender. Construir. Igualdade. Millóns de presentes. Millóns de futuros. Non haberá igualdade no futuro se non temos voz no presente. Estou presente. Por un futuro igualitario. Bosco, unha grande profesional, xornalista, corresponsal, directora de informativos e moitos outros fitos profesionais que son referencia da comunicación en España. Inspiración, veracidade e, sobre todo, talento galego. Escoitamos a María Rey, muller referente e moi presente. Con Bosco, unha grande profesional. Ahora ya. Bos días, buenos días. Moitas gracias. Es un placer estar aquí, al lado del mar. Supongo que han descansado bien, porque, bueno, se acabó la semana, es sábado. Pero una pequeña prórroga. 5 segundos. Cierren los ojos, por favor, solo 5 segundos y piensen en una mujer. En un referente, en la que más haya influido. No estoy descubriendo nada. Es evidente, la mayoría le habrá salido la madre. No a todo el mundo, pero seguro. Madres. Vamos a hablar de ellas después. ¿Pero por qué estamos aquí? Pues estamos aquí porque las mujeres hemos hecho una revolución zampándonos medio siglo. Es decir, hemos hecho en 50 años lo que tocaba en 100. Por cierto, hablaremos de madres y recuperaremos también ese número, el 50. Hemos hecho una revolución pacífica, estamos haciendo una revolución pacífica que solo consiste en mejorar la sociedad. Yo creo que hemos conseguido que los hombres aprendan muchas cosas de las habilidades y las aptitudes de las mujeres, pero sobre todo estamos consiguiendo una cosa fundamental y es que ellos participen de manera activa y presente en esa gran aventura de la vida que es la crianza. Así que ya hemos conseguido mucho, pero obviamente esto no ha terminado, es una revolución larga, compleja, porque se trata de un juego en el que no necesariamente tiene que haber ganadores, tenemos que llegar a algo mucho más difícil, que es que gane uno u otro, sino que salgamos ganando todos. Eso siempre es mucho más complicado que un juego de ganadores y perdedores, pero en este juego hay quien tiene una baraja entera y no quiere soltar las cartas, ya lo saben. Así que nos va a costar, es un recorrido largo, pero está abocado al éxito. ¿Saben por qué? Porque esta revolución es transversal. La hacemos las mujeres de todos los ámbitos al mismo tiempo, del campo a la ciudad, de todas las edades, desde las niñas hasta las viejas, por el medio, las maduras, todas las mujeres al mismo tiempo y sobre todo en todos los contextos. Esta revolución empieza en casa, sigue en la escuela, sigue en la calle, se mantiene el trabajo y también llega a la política. Por eso es transversal, pacífica, va a funcionar sí o sí. Pero volvamos al origen. ¿Por qué empieza y cómo empieza la revolución? Ay, señor, las madres, en la familia. Empieza en la familia y en esas madres, pues por ejemplo, yo pienso en la mía. Yo soy hija de esa generación del boom. Tengo 5 hermanos, 6, 3 hijos y 3 hijas, 3 chicos y 3 chicas. Con el segundo hijo mi madre tuvo agua corriente en casa. Ella contaba que con el primero iba a la fuente subiendo aquella cuesta empinada en una aldea de Orense con un bebé de una mano y un cántaro en la otra, rezando para no caerse porque llevaba un niño en el vientre. Ese era el inicio. Con el segundo tuvo agua corriente en casa, cambiaron las cosas. Con el cuarto tuvo el precedente de una lavadora actual. Era más o menos un instrumento rudimentario que mejoraba bastante la vida. Ganaba tiempo. Con el sexto teníamos lavadora, como las de ahora, secadora, lavavajillas y además nos habíamos cambiado de la aldea a la ciudad. Y a partir de ahí mi madre empezó a estudiar de nuevo. Recuperó el graduado escolar, aquello que había dejado cuando era niña, se empleó a fondo, sacó el bachillerato y el acceso a la universidad con sobresaliente y empezó a estudiar Derecho. Esa fue la liberación de la mujer para mí. Por tanto, mi conclusión es: no compro el rollo de las revistas mal llamadas femeninas de que la liberación de la mujer fue la píldora. No, mi madre tuvo 6 hijos, no se liberó por la píldora, se liberó por Zanussi. Esa es la realidad. La liberación real de la mujer fueron los electrodomésticos. Y a partir de ahí las cosas cambiaron y esa generación de madres empezó a criar a sus hijos y sobre todo a sus hijas con una obsesión. Y esa obsesión era que fueran independientes, porque ellas habían cambiado la dependencia de los padres por la dependencia del marido. Y lo único que querían, y te trasladaban directa o indirectamente en cada una de las largas conversaciones que tenías sobre tu futuro, era que tú tenías que poder elegir con quién querías estar y hasta cuándo. Y eso es absolutamente determinante para nosotras que crecimos con esa enseñanza de nuestras madres y esa exigencia. Las que pudieron, las que tuvieron acceso a los estudios para sus hijos, se empeñaron en que estudiáramos en la universidad igual que nuestros hermanos, que tuviéramos una formación igual que los hombres. Y nos enseñaron a ser muy exigentes con nuestra formación. Ay, señoras, y ahí viene la trampa. Seguro que les va a sonar lo que les cuento. La trampa es que ellas nos enseñaron desde su aprendizaje. Y a ellas las habían formado para ser lo que entonces eran mujeres perfectas, extraordinarias cocineras, la casa la tenían impecable y además eran buenas esposas, es decir, eran obedientes o no molestaban. Y entonces, de alguna manera, nos trasladaron ese mensaje. No molestes, pero trabaja en la calle como un hombre y en casa como una mujer. Resultado, Mujeres hiperexigentes que van por la vida con la lengua fuera, que no pueden más, que no tienen más energía. Y este es el resultado. Hemos llegado a este proceso de, digamos, revolución y desarrollo, arrastrando sobre todo un sentimiento que no nos ha ayudado nada, la culpa. De esa manera hemos ido encontrándonos por el camino una situación que es eso que llaman el techo de cristal, y es obvio que muchos empresarios o muchos jefes han preferido fichar a hombres y a mujeres porque la mujer en un momento determinado de su vida fértil iba a dejar de trabajar. Pero el problema no era solo el techo de cristal. Ahora, gracias a las leyes, obviamente se te va a ir igual el hombre que la mujer, ya eso nos ha ayudado mucho. El problema es el iglú que nosotras nos construimos, los límites externos y los límites internos que añadimos, con esa necesidad de exigencia y esa enseñanza de no molestar. Les pongo un par de ejemplos, seguro que se identifican con alguno. No voy a pedir el aumento del sueldo, primero porque no sé si me lo merezco, segundo porque no quiero molestar. No voy a pedir esa promoción aunque me corresponda ese despacho. ¿Por qué? Primero, porque otra vez síndrome del impostor, no sé si me lo merezco. Segundo, ¿y si no puedo atender a mis hijos? Y así, arrastrando la culpa. ¿El resultado cuál es? 35 años de profesión periodística y solo una jefa. Y aún encima no la puedo poner de ejemplo porque actuaba imitando el comportamiento más despótico de los hombres. Quizás era la única manera de sobrevivir en ese entorno. Pero en el periodismo siguen faltando mujeres en los despachos, siguen habiendo muchas en los mandos intermedios porque hemos demostrado que somos capaces de hacer varias cosas al mismo tiempo y además resolvemos mejor las crisis, ¿vale? Pero no están en los despachos. Y eso en los medios tiene un peligro, y es que influye mucho en los contenidos que se seleccionan y que tienen que ver con los medios, y influye mucho también en la forma de dirigir y coordinar las empresas. Así que, ante esta situación, ¿cuál es el aprendizaje? La primera decisión que yo he tomado en mi vida es transmitir a todas las mujeres que vienen detrás de mí que la culpa es el sentimiento más inútil y estúpido que pueda acompañarnos. Hace casi 20 años, mi hijo pequeño, que era muy listo, un día llegué a casa y me dijo: mamá, ¿tú por qué llegas cuando yo estoy en pijama? El resto de las madres llegan cuando sus hijos están en ropa. Me dejó hundida. 20 años arrastrando la crisis del pijama y la ropa. ¿Saben qué les digo? Tengo 3 hijos extraordinarios. Ninguno de ellos ha salido tarado porque su madre tuviese aquellos horarios imposibles de un parlamento que concentraba las actividades en días de la semana que no acababan nunca y porque yo tenía que hacer un directo a las 9 de la noche. Ninguno se quedó tarado. La culpa me ha hecho llorar muchas veces cuando llegaba tarde al festival de Navidad. Otra de las cosas que le digo a las niñas, a las chicas que vienen detrás: no llegues tarde al festival de Navidad, ninguna empresa te lo va a agradecer después. Te acordarás tú, la empresa no. Haz lo que te corresponde y lo que te pide el cuerpo hacer en todo momento y olvídate de la culpa, es el sentimiento más inútil, un lastre que hay que soltar desde ya. Segundo aprendizaje, sal del iglú, ese iglú que construimos con nuestros propios límites y que fuera tiene un cartelito que pone no molestar, pero ojo, que pasados los 50, vuelvo al número mágico, resulta que las mujeres, con aquello de la menopausia, que es un rollo para todo menos para una cosa, que nos da una seguridad y una serenidad que no teníamos antes, te asomas por la petita, coges el cartel, tachas el no y pones ojo con molestar, que te bufo. Pues empiecen a poner el cartel antes, a quitarse los límites y a exigir lo que nos corresponde. Salgamos del iglú y plantemos cara ante las cosas que no deben seguir pasando. Y como yo me manejo en este entorno, en el de los medios, tengo que insistir en una cuestión. No es normal que una mujer vaya a trabajar vestida al vacío, ¿verdad que no? Quiero decir, ninguna mujer o casi ninguna se siente cómoda todo el día en un traje de licra. Sospechen cada vez que pongan la tele y la presentadora del tiempo, de las noticias o de los deportes va vestida de un traje de licra porque la mayoría no quieren. No admitamos como una mujer de éxito, una mujer perfecta. Sigo batallando a mis 58 con es que eso te quedaba horrible, dicho por una mujer jefa, porque te hacía ancha. No, soy ancha. Tengo 58, aunque me empeñe, no me los van a quitar. Y además no quiero, porque es ahora cuando estoy cómoda con mi cuerpo y conmigo misma. No tengo ningún problema, pues reivindiquemos eso también. Tercer mensaje, y les dejo, porque aquí vamos a escuchar cosas más interesantes. Tercer mensaje, todo esto empezó en la familia y va a continuar en el ámbito de la familia, me da igual ser monoparental, biparental, en cualquier caso, el aprendizaje empieza en las casas. Y ya no solo tenemos que ocuparnos de ellas, tenemos una ventaja. La trampa la hemos dejado por el camino, está superada. Mi hija es 2 veces más formada que su madre, 4 veces más que su abuela, mucho más segura, desde luego, que su madre, incluso mucho antes de los 50, pero es tan desordenada que he conseguido no transmitirle lo mismo que mi madre. A ella le da igual. Bueno, pues eso está superado. Pero ahora nos toca ocuparnos de ellos, porque estamos viendo una involución en los chavales, en los chicos adolescentes que en algún momento se han sentido agredidos o alguien les ha contado que este era un juego contra ellos, y es una mentira, esto es un juego en equipo, y están comprando un mensaje que no termino de entender, de retroceso. Así que vamos a educarlos a ellos, y además ya no es una cuestión de madres. Esto es una cuestión de madres y de padres. Es una cuestión de todo y va a salir bien. Muchísimas gracias. Por Carlota, que fai da arte a súa identidade. Por María, que protexe un rural cheo de oportunidades. Por Alba, que converte o artificial en algo moi humano. Por Ana, que impulsa unha tecnoloxía innovadora e sustentable. Por Emma, que crea historias que conectan e transforman. Por María, que lidera unha empresa familiar e comprometida. Para quen se pregunta onde estamos, aquí estamos. Xunta de Galicia. Moi bos días a todos e a todas. Son Raquel Rosa, muller, nai, xornalista e como María tamén aprendín a lidiar coa culpa. É unha honra para min hoxe acompañarvos e darvos a benvida a este acto institucional da Xunta de Galicia polo Día Internacional das Mulleres. Grazas a todos e a todas por unirvos hoxe para conmemorar o 8 de marzo neste evento aquí na Coruña, no que imos poñer en valor, imos resaltar o noso talento, o noso compromiso e imos falar moito desa importancia que tantas veces repetimos de construir dende o presente xuntos e xuntas un futuro, oxalá o gallá, igualitario. Non sei se estades de acordo comigo en que vimos de arrancar con moitísima forza. Eu emocioneime escoitando moito as palabras desta referente, desta xornalista, porque aínda que non é da miña xeración, eu sí que me sentín moi representada coas súas palabras. E aproveitando que estás aquí, vou facer unha confesión, porque eu entendín que a miña vocación como xornalista podía ir máis aló vendo a mulleres como a ti, de xeraciones que as máis alá, erades moi poucas, pero erades visibles e fostes, para min, dende logo, un referente a seguir, así que moitas grazas. Xa só por iso a min me pagou a pena hoxe estar aquí. Moitas grazas, María, polas túas palabras, por acompañarnos e por esa mirada comprometida. O 8 de marzo é unha data que nos lembra que a igualdade non é algo definitivo, que é un camiño no que temos que ir apartando as pedras e que é responsabilidade das institucións, das entidades, das empresas e de toda a sociedade. Que as mulleres estamos presentes en todos os eidos profesionais é algo que todos e todas xa sabemos, que o facemos con talento tamén, pero tamén é moi importante que esteamos presentes, e digo presentes con mayúscula unha e outra vez, presentes, que estea presente a nosa voz. Por iso, para presentarvos presentes, a acción coa que a Xunta de Galicia dá un paso máis neste sentido, convidamos a escea a conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García. Bueno, querido presidente da Xunta de Galicia, autoridades, amigos, amigas, moi bos días a todos e a todas. Hoxe é un día importantísimo. Hoxe damos un paso adiante, hoxe damos un paso máis na visibilización do talento feminino que hai en Galicia. Hoxe poñemos en marcha esta plataforma, Presentes, unha plataforma que reúne, antes do seu lanzamento, a maior comunidade de mulleres profesionais de Galicia, pero tamén de España. Son moitas, somos moitísimas as mulleres galegas que traballamos día a día nos distintos sectores profesionais. Por suposto, hai moitas, moitísimas mulleres que teñen grandes traxectorias, que son moi visibles e que xa reúnen numerosos recoñecementos. Moitas delas nos acompañan hoxe aquí. Pero tamén hai infinidade de mulleres dos distintos sectores, con traxectorias menos visibles, mulleres que non coñecemos, pero que son igualmente importantes. Ese é o valor de Presentes. Nesta plataforma estamos todas. Estamos todas as mulleres en igualdade de condicións. Estamos mulleres con distintas traxectorias profesionais. Estamos presentes para construir dende o presente un futuro en igualdade. En definitiva, estamos todas hoxe aquí para dicir alto e claro que Galicia ten milleiros e milleiros de referentes. Presentes busca unir voces acreditadas de mulleres profesionais, mulleres ás que poder recorrer á hora de participar como relatoras de conferencias, en mesas redondas, en entrevistas. Serán, polo tanto, espacios de coñecemento, de inspiración, espacios de diálogo. Presentes recolle tamén referentes históricos en materia de igualdade. Como dicía, estamos comezando. Estamos comezando, pero xa son moitísimas as mensaxes que estamos recibindo polas distintas canles. Presentes está sendo acollida e leo algunha delas. Unha plataforma realmente motivadora, unha ferramenta moi necesaria para enriquecer o ecosistema profesional da nosa terra, unha oportunidade para visibilizar o enorme talento profesional que hai en Galicia e que, oxalá, sirva para promover máis voces femininas. Un apoio ao que hoxe quero agradecer e que nos reafirma en que a nosa convicción de que Presentes será unha ferramenta necesaria, útil, pero sobre todo unha ferramenta inspiradora. Para rematar, eu quero lembrar algo moi sinxelo, pero moi poderoso. O talento non ten xénero, pero as oportunidades moitas veces sí se atopan con barreiras. Esta plataforma nace para derrubar todos eses obstáculos, para que o talento feminino non soamente exista, senón que se vexa, que se escoite, pero sobre todo que se valore. Cada muller que comparte o seu traballo, a súa historia ou o seu proxecto nesta plataforma está abrindo unha porta para outras moitas mulleres. Porque cando unha muller avanza, non o fai soa, abre o camiño a outras. Convídovos a formar parte deste movimento que nace hoxe aquí. Que mostredes o que facedes, a apoiarvos, a construir todas xuntas un espacio donde o talento non sexa a excepción, senón que sexa a norma. Porque cando damos visibilidade, dámonos forza, porque cando nos unimos somos imparables. Este é só o comezo e agardo de que moitas mulleres máis galegas vos sumedes para facelo medrar. Moitísimas gracias e feliz día. Dámosche a benvida a Presentes, a maior plataforma que reúne ao talento feminino de Galicia. Un proxecto creado pola Xunta de Galicia para promover que as mulleres profesionais accedan e participen de forma activa e igualitaria en todos os espazos, xa sexan públicos, privados, académicos ou sociais. Unha grande comunidade de referentes que lideran, inspiran e transforman en diversos eidos e sectores. Voces que escoitar no presente para seguir construindo un futuro en igualdade. É tan sinxelo e accesible como buscar por sector, especialidade ou palabra clave. E así, atopar mulleres profesionais que decidiron dar un paso adiante e estar en Presentes. Decidiron ser máis visibles e decidiron comprometerse para construir xuntas un futuro máis igualitario. Descúbreas, coñéceas mellor e contacta con elas para lles dar voz. E lembra, Presentes é unha comunidade. Se es galega ou traballas en Galicia, participa, suxire e únete a todas nós. Se tes nas túas mans a organización ou publicación de algún evento ou escrito e precisas voces de referencia, aquí podes atopalas. Xa somos preto de 2000 as mulleres profesionais de Galicia que estamos presentes para inspirar o mundo e as novas xeracións. Foron moitas as que non o puideron facer antes de nós. Mulleres brillantes e valentes que merecían máis visibilidade e recoñecemento. Por elas e por todas nós, que hoxe o temos máis doado, pero aínda queda moito por acadar, a Xunta de Galicia pon en marcha este proxecto único. Somos referentes. Estamos presentes. Xunta de Galicia. Seguro que estades de acordo comigo en que o talento galego feminino está aquí. Quero salientar esta cifra: máis de 2000 mulleres, máis de 2000 mulleres e só ven de ser lanzada forman xa parte desta iniciativa, desta comunidade. Eu tamén me atopo entre esas 2000 mulleres. Por que non? Seguro que todas temos algo que contar, como dicías con a conselleira, as que son máis coñecidas, as que son referentes e as que aínda están avanzando nese camiño. E estamos construindo a maior comunidade de profesionais galegas con diferentes traxectorias. Eu creo que ter identificadas a estas mulleres referentes é vital para que cando lle preguntemos á cativada, os nenos e as nenas, que queren ser de maiores, as nenas e os nenos lle saia rapidamente e de xeito natural o nome dunha muller galega de calquera eido profesional. Pero para todo isto, que tamén o comentaba a conselleira, é fundamental o compromiso de todos e de todas. Por iso, na web ides atopar recursos para esas mulleres que queiran ser relatoras, para quen queira achegarse como asistente ou tamén para as empresas que queiran organizar estes eventos. Precisamente para estas empresas foi elaborada unha guía de boas prácticas que recolle como hai que facer, que é o que se ten que ter en conta para asegurarnos de que un evento cumpre con eses estándares de igualdade, que suma nesa transformación que estamos todos buscando. É un exemplo, este que estades vendo aquí e que atoparedes de xeito moi sinxelo na web de Presentes. E agora que xa coñecemos un pouco polo miúdo en que consiste esta comunidade de mulleres profesionais, igual é o momento de coñecer algunhas delas. Imos vos contar que hai algunhas que desto xa sabían hai algunhas semanas, que a Xunta de Galicia contactou con elas e que hoxe temos aquí unha representación destas mulleres profesionais. Para que? Pois para facer realidade xa isto, para que poñan voz e para que proxecten o talento feminino galego. Hoxe acompáñannos algunhas das protagonistas da campaña máis referentes, máis presentes, segundo que nos últimos días xa vistes esta campaña nos medios de comunicación ou na rúa en calquera das 4 provincias galegas. Así que hoxe están con nós Emma Lustres, fundadora da produtora audiovisual Vaca Films, María Saco, bombeira forestal emprendedora, podedes ir acompañándome, emprendedora de Xesta Natur, polo que foi beneficiaria da axuda Emega, Alba Meijide, enxeñeira en intelixencia artificial, Carmen Rodríguez, vicepresidenta da cooperativa Láctea Clun, Virginia Pozo, fundadora da marca de moda Cosi. Veredes que nas pantallas se van proxectar os seus nomes. Falta Ana Paul, a directora de innovación do Centro de Automoción de Galicia, que finalmente por unha emerxencia non pode acompañarnos esta mañá aquí. Imos escoitalas agora, imos aproveitar este momento para que elas poidan compartir con todos nós, o gallá ter moitísimo máis tempo para escoitalas, como viviron ao longo da súa traxectoria profesional a evolución da igualdade. Penso que xa estades todas preparadas, así que eu vou sair deste, vou vos deixar a vos, lanzo vos unha pregunta, é todo voso. Así que a primeira pregunta, porque ademais isto é como unha mesa interxeracional, eu creo que quero que nos respondades como vivistes vos a evolución desto que antes se chamaba igualdade e que agora temos todos moi presentes nas vosas traxectorias. Veña, quen comeza? Emma. Eu. Bueno, bos días a todos e a todas. O primeiro que quería dar é as gracias a María por ser a voz de tantas mulleres. Tamén as grazas ao presidente da Xunta e á conselleira Fabiola, porque cando leín todos os conselleiros que viñan, digo, moi ben, estamos aquí dándolle importancia a isto e paréceme estupendo. Bueno, eu quería decir que o feminismo, a igualdade, non se ten que ver como unha competición entre homes e mulleres, non? Que isto trátase de facer unha sociedade mellor, de alcanzar unha igualdade real no ámbito do privado e no ámbito do público, Por iso, non? Porque ao final todos sumamos, todos os talentos suman e ao final o que conseguimos é que a sociedade pois sea mellor, non? No caso do audiovisual, ademais, é moi relevante que haxa igualdade, é moi relevante que as historias as contemos os homes e as mulleres, non? Os mozos e as mozas, porque influimos, ao final é como interpretamos o mundo, interpretamos o que pasa na sociedade, levamos ao presente as historias do pasado, entonces é importante que non sexan solo contadas por ollos de homes, non? No caso do audiovisual en concreto, hai algúns departamentos no que sí as mulleres históricamente teñen moita presenza, na maquillaxe, na peluquería, pero na parte máis creativa, na parte de directores, guionistas, pois sempre os homes lideraron e estuveron dunha forma apabullante facendo as historias, non, contando as historias. E o que pasou foi que grazas ás políticas activas de discriminación positiva, das que son moi fan, inda que como empresaria, porque eu son produtora e como empresaria ás veces, bueno, pois son algúns pequenos atrancos e ás veces podes interpretar que non son de todo xustas, ao final sí que buscan un ben común, sí que buscan, digamos que acelerar os procesos, e se non fose polas políticas activas de discriminación positiva coas mulleres, sería moi lento que as mulleres se ocuparan os espazos, sobre todo, de directoras e guionistas nas películas, non? Deixo solas. Non precisades. Só dicir que en 40 anos de premios Goya, por exemplo, só 4 mulleres en 40 anos ganaron a mellor dirección nunha película, non? Eu creo que nos próximos 10, nos próximos 15, vai haber cifras moito, moito máis equitativas, porque ademais de que as mulleres pois somos máis nas universidades, evidentemente levamos moitos anos de facendo políticas de igualdade e concienciando a sociedade en xeral de que a igualdade é importante, eu creo moito na política, nas medidas e na discriminación positiva. Creo que é fundamental para que as cousas, en vez de tardar 20 anos, tarden 10. Eso é un pouco a miña visión. Venga. Sí, vamos en orden? Ou? Creo que me toca. Sí. Boas, eu son María, estendo a gratitude que deu aos conselleiros, ao presidente, por supostísimo a María Rey. Como falaba ela, temos a sorte de que vamos avanzando un pouquiño máis rápido que o propio tempo. Quero decir, nos últimos anos, o que, como tamén dixo a compañeira, en 10 anos avanzamos o que non se avanzou en 50, gran parte é gracias a nós, gracias ás mulleres que fomos entrando nos sectores, que fomos dándolle importancia ao que realmente o ten. Somos moito máis sentimentales que os homes, entón, poñémoslle moita máis pasión ao que facemos. Perdoa quen non comparta a opinión, pero considero que é así. Entón, grazas a iso, podemos facer grandes avances a nivel referentes. Eu, aparte de todas moitas cousas, son futbolista, ter xente como Alexia Putellas, Aitana Bonmatí, deixar nun segundo plano, sin discriminar, por Dios, que nos deu un mundial, Andrés Iniesta, é importantísimo ter xente así. O Teresa Abelleira, que é galega, compartín equipo na selección con ela, estou moi orgullosa dela. Entón, xente como a nós, que ao final ter un nome, non fai falta, Alexia, fainos falta un Emma Lustres, fainos falta unha María Alba, fainos falta moitísimo. Virginia, gracias, que son moi mala para os nomes. Fainos falta xente así que nos sigan inspirando. Eu, por o meu sector, ter unha persoa como Laura Vallejo é importantísimo, é fundamental. Aparte do sector forestal, tamén estou no gandeiro, ter xente como María. Carmen. Carmen, por Dios. Asumo os dous nomes. Xente como Lucía Casal, Lucía de Puluán, xente así que nos move e que, sobre todo, que nos inspira, que nos fai, para min o máis importante, ser felices. Ser feliz no que un quere ser. Na vida é o básico. Déxate. Bueno, creo que me toca ahora a min. Eu súmome, por suposto, ao agradecemento que compartiron as miñas compañeiras, señor presidente, señora conselleira, a directora María Quintiana, gracias. En primeiro lugar, gracias por contar comigo, facerme presente, darme este oco de voz, de espazo, porque eu comentaba con María, eu non me considero referente, eu son simplemente unha persoa máis, unha muller máis que traballa como tantas outras, e bueno, que sí é certo que, bueno, intento perseguir ou loitar por uns ideales e por uns obxectivos. Eu veño do sector agroalimentario, e teño o honor e o orgullo de ser gandeira, e creo que a profesión de gandeira resume con moito mimo todas esas referentes que comentábamos antes, non? As nosas antecesoras, as nosas nais, as nosas avoas, que importante foi que elas nos souberan formar, educar, sin ter apenas escola, non? Para min iso é un valor moi importante e sin ningunha tecnoloxía. Eu creo que a profesión de gandeira resume moi ben ese valor que nos inculcaron dende pequena. Eu digo sempre que levo no meu ADN todo o tema do campo, do cooperativismo, bueno, volvo a decir, unha profesión que cada día temos que ser moito máis profesionales. Hoxe en día, que orgullo poder decir que somos o sustento, a alimentación da sociedade, non? Pero que gran responsabilidade. Temos que producir alimentos con calidade, saudables. Estamos falando de vida, estamos falando de saúde, estamos falando de que as mulleres estamos ocupando eses ocos, eses espazos tan masculinizados. Logo, a nivel de responsabilidade, eu, bueno, represento o cooperativismo galego no sentido de que dende a miña responsabilidade como vicepresidenta de CLUN e como presidenta da Asociación Galega de Cooperativas AGACA, teño o cooperativismo por bandeira. Creo que, sin dúbida ningunha, as cooperativas somos esa plataforma, esa ferramenta que a figura da muller a veces necesita para sentirse cómoda, para decir, oye, pois a través deste modelo de xestión de cooperativa, donde poñemos o foco no benestar das persoas, máis que no interés económico, por así decirlo, non? Entonces, en ese sentido, eu tuve a gran sorte de poder, bueno, traballar, desarrollarme e formarme sobre todo, non? Neste sentido. Decirvos que estamos falando de igualdade, estamos falando de como, bueno, fomos avanzando, como a figura da muller pois foi acadando esos ocos, eses espazos. Eu diría que as mulleres agora non temos nada que demostrar, porque moitas veces escoitamos que as mulleres como que temos que demostrar dobremente o noso talento, non? Porque somos máis cuestionadas, se nos mira máis con lupa. Eu creo que eso agora, o talento xa o temos, non? Busquemos as oportunidades. Remato. Non te quería interrumpir, quería presentarvos a Ana Paul, que sí que acaba de chegar, a directora de Innovación do Centro de Automoción de Galicia, para que ela se poida unir. Bienvenida. Bueno, e non me quero alargar, volvo a decir que creo que penso que as cooperativas somos ese escenario perfecto, non? Para que unha muller emprenda no rural, unha muller se forme, unha muller aspire a tomar postos de decisión en consellos reitores, en presidencia, en dirección, en xestión. Bueno, eu para min un honor estar con referentes tan grandes como as que temos. A veces como que te sintes pequena, pero isto faime como unha palmada na espalda. Moitísimas gracias. E dicirvos que un guiño que bueno, a ONU ven declarar o ano 2026 como o ano internacional da figura da muller agricultora. Pero está moi ben, non? Que se recoñezca a nivel xa global, que esa sensibilidade se perciba máis, pero sabedes o que vos pediría a todos e a cada un dos que estamos aquí presentes? Fagámolo agora, e fagámolo aquí, e fagámolo xa. A muller, nadie dubida da importancia e do papel. Eu creo que, a ver, non me gusta irme aos extremos, pero Estamos en un programa de Sí. televisión, pero nos dieron un minuto. Ya está. Que non podemos extendernos. Bueno, nada, moitísimas gracias a todos e a todas. Perdona, pero es Sí, perdona. hábito profesional el mío. Ponerme nerviosa con los discursos agradeciendo el Goya. Bueno, o Goya non me deron, eh? Bueno, voy yo, creo. Nada, yo voy a ser breve. Bueno, agradecer, por supuesto, a la Xunta por la campaña, que es súper necesaria. Agradecer a María, la otra María, a todas las personas que estáis aquí hoy un sábado por la mañana. Y nada, yo quiero, por supuesto, comparto cada una de las palabras que han dicho mis compañeras. Mi primer referente, tal y como dijo María, sí fue mi madre y creo que es el momento de dar un aplauso a todas esas madres que nos han permitido tener las oportunidades que ellas no tuvieron. Y nada, quiero aprovechar también mi intervención pues para hablar un poco de cómo este tema, a pesar de que hemos avanzado mucho y hemos avanzado rápido, creo que tampoco es el momento de relajarse, porque, como también decía María, estamos viendo pues como igual las personas más jóvenes de nuestra sociedad, que es un poco lo que me rompe también los esquemas, están cogiendo posturas que van un poco hacia atrás en los años. Yo mismamente me refiero, diréis, pero bueno, a ver, Alba, 25 años, 2026, ya está superado. No, el comentario que más me hacían en la carrera cuando yo decía que yo estudiaba ingeniería era: "No te pega". Y claro, yo decía: "¿Y por qué no me pega?". Y les pregunto: "¿Y por qué no me pega?". "Ah, no, bueno, no sé, el pelo, la ropa". Tienes que preguntar, tienes que hacer que la pregunta no sea incómoda para ti, sino que sea incómoda para quien te la plantea. El hecho de que decir "no quiero hijos" sea como las preguntas de bachillerato: "Justifica tu respuesta". No tengo que justificar mi respuesta. O sea, creo que es el momento de que la vergüenza no sea de la persona que recibe estas preguntas ni estos comentarios, de pues seguir adelante, de seguir con todo lo que hemos construido y nada, invitaros a todos a que no estamos hablando ni de mujeres ni de hombres, para mí estamos hablando de personas. O sea, yo soy un poco hippie, aunque no lo parezca porque voy toda de negro, yo soy muy hippie, yo no creo en razas, en mujeres, en hombres, en edades, yo creo en personas, creo que todos tenemos mucho que aportar, todos tenemos personalidades diferentes y nada, que creo que es el momento de tener referentes, referentes femeninos. Yo es que en mi caso, yo siempre fui como los burros para adelante, entonces no me di cuenta de que era la única chica en la sala hasta que tenía ya 23 o 24 años y dije: "Espérate un momento, porque esto lleva pasando mucho tiempo", pero bueno, creo que estamos a tiempo de que las generaciones que vienen ahora se vean reflejadas y quieran seguir el camino, no solo de nosotros, sino de cualquiera de los que estamos en esta sala. Así que nada, muchas gracias a todos. Bueno, yo soy Virginia, soy la fundadora de Cosi. Cosi es una empresa textil. Tengo que dar las gracias a la Xunta de Galicia por estar hoy aquí. Para mí, yo vivo en Madrid y estar aquí es un lujo porque Galicia es mi casa y es donde mejor me siento y estar aquí presentes, ¿no? O sea, que fenomenal. Yo tengo la suerte de que me dedico al diseño de moda, tengo una empresa de mujeres, creada por mujeres y para mujeres, con lo cual aquí la igualdad poco tiene que hacer. Pero sí que tengo que hablar de ese 5% que son los hombres que siempre me dicen: "Jefa, nunca hablas de nosotros". Pues sí, es importante hacer equipo con las mujeres. Somos 170 empleados, del cuales el 90%, 95% más o menos, son todas mujeres. Yo he visto a mujeres en su día a día, con lo cual tengo esa suerte, porque al final a las mujeres nos encanta vestir, nos encanta, y es un acto de amor propio, yo creo, vestirnos para todo, para en general, al final es nuestra carta de presentación, nos sentimos más seguras, positivas, nos sentimos con la fortaleza cuando estamos bien vestidas, cuando estamos cómodas, no solo en eventos, sino también en el trabajo, cuando vamos a hacer una presentación, con lo cual es fundamental, y yo tengo esa suerte de dedicarme a las mujeres. Dicho esto, también tengo que decir que como empresaria que somos, para nosotros es muy importante tener referentes. En Galicia tenemos muchos, mujeres buenísimas. Yo tengo aquí a mi querida Dora en primera fila, que para mí es un referente en el textil, pero que es muy importante esta plataforma porque es importante tener referentes. Yo no os conocía hoy, aunque sí ayer hice mis deberes, estuve viendo a cada una, cada currículum y es alucinante. Y entonces también creo que como empresa también tenemos un deber moral, que es también en COSI, por ejemplo, siempre ayudamos a las mujeres que han sido víctimas de la trata o que han estado en algún momento de su vida vulnerables o en riesgo de exclusión social. Todos nuestros talleres tienen mujeres que han estado o están en riesgo de exclusión social. Entonces, así, al final, con estas plataformas nos tenemos que ayudar, como empresas nos tenemos que ayudar. A través da PRAMP este año, solo en el año 2025, hemos empleado a 250 mujeres víctimas de la trata. Este número es el doble del año anterior, con lo cual es súper importante. Actualmente atendemos a 280 mujeres diarias víctimas de trata, con lo cual es una responsabilidad moral de cada empresa también ayudarnos entre nosotras a través de estas plataformas y dar voz a las mujeres que no tienen la suerte de estar hoy aquí, porque nosotros hoy somos afortunadas. Y ya por último, que lo quiero dejar así, que yo creo que al final tenemos que buscar todas las mujeres la libertad y nunca vamos a ser libres si no somos iguales. Así que nada más. Sí. Bueno, buenos días a todos y disculpad que he llegado tarde por un pequeño percance con mi coche. Yo soy Ana, trabajo en un ámbito más de tecnología, soy ingeniera, soy directora de innovación tecnológica en CETAC. Y bueno, estar aquí para mí es un orgullo, además, para el lanzamiento de esta plataforma, que me parece una iniciativa muy valiosa, y quiero felicitar a la Consellería, a la Xunta por apoyar esta iniciativa, porque el 8M sigue siendo muy importante, porque es verdad que somos libres, somos mucho más libres de lo que éramos antes. Ahora las mujeres podemos estudiar lo que queramos, trabajar en ingeniería, participar en proyectos tecnológicos. Eso es gracias a que muchas mujeres antes lucharon para que pudiéramos estar aquí, y eso yo creo que es algo que hay que celebrar ahora, pero también creo que hay que reflexionar sobre lo que viene, ¿no? Y sobre lo que tenemos y cómo todavía siguen existiendo sesgos, dificultades para que las mujeres podamos desarrollar plenamente un poco nuestras carreras, nuestras vidas, sin tener que enfrentarnos, pues, a situaciones que, como vemos en las noticias, pues todavía a día de hoy, ¿no?, vemos cosas que son inaceptables. Entonces, en el ámbito donde yo me muevo, que es el ámbito de la industria, de la tecnología, pues ahí es muy fácil ver dónde está esa desigualdad. Además, me dedico a un sector que es muy masculinizado, que es el sector de la automoción y la movilidad, con lo cual esa sensación de darte cuenta de repente que eres la única, yo la he tenido en la sala, en los proyectos, la he tenido muchas veces. Y en el ámbito de la ingeniería, de los profesionales que se dedican a la ingeniería, solamente el 20% son mujeres. Pero bueno, yendo atrás, es que las Hola, alumnas. Perdoade un segundiño. Hola. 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 Sí. Hola, compañeiras. Que maravilla escoitar as vosas voces cheas de significados. Sinto interromper este tan vanguardista evento, mais me parecía de mayúscula importancia manifestarme hoxe fronte a vos. Son Maruja Mallo e veño do plano astral, temporal, conceptual, para facer tamén presente a todas aquelas nós que non tivemos a sorte de nacer neste século. Non é que eu non o pasara ben, quen me coñece sabe que non parei. Mais o certo é que antes as cousas eran moi difíciles para todas nós. Moitos me coñeceredes a min, pero a moitas, milleiros de mulleres apaixoantes, seguro que non. Coma, por exemplo, a miña amiga. Hola, Maruja, hola a todas e todos. Verdade que é unha delicia escoitalas? E tanto que o é. E ver que se sigue impulsando a igualdade que tanta falta fixo e fai con proxectos coma este. Nos teus tempos tampouco era fácil facer camiño, verdade? Non era, non. De feito, sacaron ata unha lei para que as mulleres non xogasemos en terreos federados. Tiene pelotas. Así é, Maruxa. Eu tiven a sorte de facerme un oco e xogar con homes, e así se me coñeceu un pouco máis. Pero moitas das miñas compañeiras non puideron. E que fixeches? Pois montei o meu clube, Irene Fútbol Club, e o carallo. Moi ben, neniña, moi ben. Bueno, Maruxa, paréceche se nos volvemos ao plano astral, como ti dis, e lles deixamos a elas que sigan dando caña que é o seu momento? Xenial, porque tamén te dei coa Rosalía e a Emilia para reflexionar sobre a eternidade. Vou voando, que menudas son cos horarios. E eu, que teño pachanga coas nenas. Rapazas, o dito, A seguir dando caña e demostrando o moito que valedes. Ata que nos vexamos no futuro, estade presentes. Ya, ¿no? ¿O qué? Unha pasada. Eu creo que debes continuar, que te interrumpimos completamente, claro que sí. Bueno. Yo, Maruja Mallo, me parece una visionaria. Tuve la oportunidad de ver hace unos días en Madrid la exposición que hay en el Museo Reina Sofía, es espectacular, sobre su obra, muy poco valorada, sobre su vida. Es increíble, ¿eh? Yo animo a todo el mundo a redescubrirla. Bueno, yo ya no sé lo que decía, pero... No, hablaba de ingeniería, que efectivamente somos pocos las mujeres, pero fijaros, en el ámbito tecnológico, en el ámbito industrial, ahí tiene que haber mujeres que diseñen nuevos productos, que diseñen las nuevas tecnologías, las nuevas soluciones de movilidad, las nuevas soluciones para esos problemas que tiene la sociedad y que si no tiene esa participación y esa perspectiva femenina, los resultados no están orientados a cubrir un poco lo que es la sociedad que lo constituimos todos, ¿no? Y en el ámbito tecnológico, y Alba sabe mucho de esto, por poner un ejemplo, el futuro lo estamos también construyendo, los trabajos del futuro, la forma de pensar con la inteligencia artificial. Y en inteligencia artificial solamente el 6% del desarrollo del software que hay detrás de todo eso lo hacen las mujeres. Eso quiere decir que los datos con los que se están programando esos algoritmos, las variables que se tienen en cuenta para un poco cómo toman las decisiones los algoritmos, un poco los resultados, todo eso está condicionado a una perspectiva sesgada muy, muy masculina, por ejemplo, o muy poco diversa, vamos a hablar en un sentido más amplio. Entonces, por eso creo que en este ámbito de tecnología, de ingeniería, también de industrias, es tan importante esta perspectiva y por eso yo valoro mucho esta iniciativa de que en esos espacios de decisión, de debate, en esos foros técnicos, tecnológicos, etcétera, gracias a esta plataforma, que ya digo, me parece una iniciativa maravillosa, pues las mujeres puedan tener más visibilidad, se pueda, gracias a la plataforma, también generar referentes que sirva para las nuevas generaciones, que también decíais antes, ¿no? Que ahora parece que no está claro el espacio que se van a encontrar cuando lleguen ya a sus carreras profesionales, ¿no? Entonces, bueno, creo que es fundamental tener estas iniciativas, tener esta perspectiva y de otra manera pues no vamos a tener una sociedad, o sea, esa tecnología no va a valer para tener una sociedad igualitaria, diversa, justa y con una igualdad de oportunidades para todos, hombres, mujeres, para todos, ¿no? Y bueno, eso es todo. Moitísimas grazas a todas, Ana, Marisa, Alba, Virginia, Carmen, podedes xa baixar. Moitísimas grazas. Oxalá ter máis tempo para escoitalas, o que pasa que, como dicía Enma, os discursos, un minuto. Que maravilla poder escoitarvos a todas e que maravilla poder escoitar a Maruja e a Irene. Igual acabamos de facer xustiza con todo isto despois de moito tempo. Non sei se estades de acordo, pero como temos que avanzar, é o momento de escoitar o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda. Presidente, por favor. Bueno, moi bos días a todo o mundo. Seguindo o estilo de presentación de Natalia, son Alfonso, son político, son pai de dúas fillas e me encanta aprender da xente que ten cousas que enseñar. E como vivo rodeado na miña vida familiar absolutamente de mulleres que me enseñan moitas cousas, e no traballo, hai aquí algún conselleiro, pero chicos, vou decir algo que xa sabedes. Temos magníficas conselleiras, hoxe teño aquí catro, e teño que decir que aprendo moito delas, e que si alguén considera que estamos facendo as cousas ben, en gran parte, gracias ás conselleiras que temos no goberno. E quería dicilo aquí, diante delas. Bueno, vou a ser breve porque aquí acaba de verse que ninguén está libre de que te pete Maruja Mallo de repente No cristal e todo se interrumpa. Por lo tanto, vou intentar ser, xa digo, breve e agradecer en primeiro lugar pois as persoas que organizaron, a María Quintiana e a todo o seu equipo, a Fabiola, todas as que organizaron este acto. Sempre decimos que non debería ser necesario cada 8M, cando chega, organizar actos deste tipo, pero eu creo que sigue sendo necesario, témome que durante un tempo polo menos, é certo que avanzamos moito, vaino seguir sendo. Por lo tanto, unha vez que decides facelo, hai que facelo moi ben. Eu quero agradecer a todas as mulleres referentes que acaban de estar aquí. Eu decía cando chegamos, bueno, é unha opción, dar a cara ou non dala, está moi ben, todos decimos que hai que implicarse nestas cousas, pero despois hai que dar ese paso adiante e hai que ser referentes, hai que estar presentes e elas o fixeron, e lle agradezo moitísimo en nome da Xunta de Galicia, e agradecemos todos, e creo que son, bueno, xa o sabíamos antes de que falaran hoxe aquí, pero despois de escoitalas un pouquiño, son un perfecto exemplo do que queremos transmitir e do que é a sociedade galega a día de hoxe, cada vez máis igualitaria e cada vez máis orgulloso de todos os modelos que temos, homes, pero tamén e especialmente mulleres. E, por suposto, gracias a María Rey, paisana transportada en Madrid, pero que nunca se olvida das súas raíces e que creo que nos deu, ponía no programa charla motivacional. Eh? Cando escoitas eso sempre te pos un pouco a ver que nos contan. Eu creo que despois de escoitala hai que decirlle que exactamente as cousas son así, pero hai que escoitalas ben contadas para volver a reflexionar e, polo tanto, eu pido un enorme aplauso para María Rey porque o fixo de maravilla. Moitísimas gracias, María. Decía eu que non suelo ler os discursos, digo, hoxe vou no ler. E o día que decido lelo non teño atril para lelo. Por lo tanto, a ver como me sale isto, máis ou menos, pero é que estas cousas, aquí hai cousas importantes que quero decir. Vamos a falar dunha ferramenta que xa está funcionando e que ten que funcionar moitísimo máis, que ten moitísimo traballo detrás das persoas que o fixeron, ten moitísima valentía das persoas que se inscribiron e xa están aí, pero sobre todo ten moitísimo futuro por diante. Aquí o que se trata, como xa se explicou, é darlle visibilidade a persoas expertas de todas as áreas para que protagonicen o espacio público, nada máis e nada menos. Isto non é unha base de datos, desas hai moitas, algunhas son útiles, algunhas naceron, estiveron e xa morreron, ninguén se acorda delas. Por tanto, isto ten que ser unha cousa moi diferente. Efectivamente, ten que ter datos das persoas que están inscritas, pero ten que ter datos cunha finalidade. Hai casi 2000 mulleres que xa forman parte deste proxecto. Son mulleres, acabamos de ver algunhas delas, e outras moitas, ata 2000, e moitas máis que teñen que ser, que lideran sectores, algún deles a día de hoxe, agora un pouco menos, afortunadamente, pero a día de hoxe aínda moi masculinizados. Son mulleres que participan en proxectos innovadores, en sectores nos que, como escoitábamos aquí, todavía hai que xustificar por que eres muller e estás triunfando, non debería ser, pero pasa, por eso é tan importante que sigades con esa loita, que sigamos todos. Traballades no eido social, en sectores públicos, en sectores privados, en investigación, en ciencia, en sectores primarios, en gandería, en industria, en todo o que é Galicia, en definitiva. E que poñades a voz, a vosa voz, a experiencia, a vosa experiencia, en eventos, en foros, en congresos, en debates, en medios de comunicación, é o que lle vai dar sentido a esta plataforma, é o que permitirá que cumpla a súa finalidade e ser referentes. Que é ser referentes? Pois é que outras mulleres vexan que é posible emprender, ter éxito, estar en sectores, en ámbitos donde ata hai moi pouco parecía que, como non había tantas mulleres ou non había tantas mulleres con esa habilidade, esa visibilidade, esa potencia, outras non se animaban. Ser referentes, ser conscientes de que o que facedes motiva o orgullo de outras moitas mulleres e, polo tanto, as estimula a facer o mismo. E motiva tamén que moitas nenas pequenas que agora teñen moi pouca idade non poñan límite o que queren ser e se plantexen calquera cousa e non se sintan dende pequenas limitadas ou rexeitándoa xa dende o principio facer calquera cousa que queiran facer. E tamén, por suposto, ser referentes non é só para mulleres, como é para toda a sociedade, tamén é para homes. E ser referente para os nenos tamén, os máis pequenos, é significar que dende o principio medren na igualdade real, crendo dende o principio en eso, non deixándose influir por estereotipos, por comportamentos machistas que todavía hai e que lles poden levar exactamente a sitios que lles limiten a eles mesmos, que nos limiten como sociedade, pero a eles mesmos, e, polo tanto, si queremos evitar desigualdades no futuro, ter mulleres referentes no presente nos vai axudar moitísimo. Nós imos seguir traballando. Hai moitas medidas da Xunta de Galicia, moitos cartos investidos. Isto non é só unha cuestión de recursos públicos, pero tamén gobernar é priorizar e, polo tanto, os recursos públicos, os cartos que a xente paga cos seus impostos, adicalos a facer posible e real unha sociedade igualitaria, eso tamén é gobernar, e, polo tanto, programas que demandan investimentos, ímolo seguir facendo. Este ano é o ano que máis imos investir. É abondo? Non, pero é un paso adiante facendo ferramentas intelixentes como esta, creo que son cartos perfectamente investidos. Construir muros e facer exclusións é todo o contrario do que precisamos para facer unha sociedade real. Eu creo que en igualdade xa escoitamos de todo. Hai xente que te dá sermóns. E cando te está dando sermóns xa te estás dando conta de que non se cree en absoluto do que está falando e de que cando acabe de dicilo volverá a súa outra vida durante os 364 días do ano. Os que falan desde a verdade absoluta, os que falan dicindo que todo o fan ben, os que lle botan broncas aos demais porque non a fan as cousas como eles as fan, todos eses que son perfectos e que non admiten outra perfección que aqueles entenden que ten que ser, esos probablemente, e digo esos porque son sobre todo homes, tamén hai mulleres, pero son sobre todo homes, esos son os que creo que menos caso hai que facerlles. Falar desde a humildade, falar dende o convencemento de que isto é unha tarefa inacabada, escoitar o que te rodea e ver modelos e referentes tan potentes como os que hoxe falaron aquí, pero tamén os que tes, os que todos temos na nosa vida real, tantas mulleres que nos dan exemplo, creo que ese é o camiño que hai que facer. E, polo tanto, recordalo un día como hoxe tamén é Galicia Calidade. Hai que pon Galicia Calidade detrás e vou dicir algo que a xente que me acompaña normalmente xa está farta de oírme escoitar, pero que é a verdade. Si queremos, pois é unha Galicia calidade, se construye con moitísimas cousas, non só comendo ben, non só tendo magníficas empresas, non só tendo paisaxes que ensinamos en todas partes, non só tendo empresas de diseño fantásticas, todo eso está moi ben, e Galicia calidade, pero Galicia calidade sobre todo é a sociedade que queramos facer, e a sociedade que queramos facer, facémola entre todos, e si cada ano vamos pensando que avanzamos en igualdade e que aproveitamos o enorme potencial que teñen as mulleres galegas e competimos entre nós, por que non competir? Pero competimos en base ao mérito, o esforzo e a igualdade de oportunidades. Si conseguimos todo eso, entonces sí que teremos unha Galicia calidade social e igualitaria cada día maior. E, polo tanto, este día, esta víspera do 8M, era para recordalo, e eu lle agradezo moitísimo ás mulleres referentes, ás mulleres presentes que nos botan a man en todo eso. Moitísimas gracias. Moitas grazas, presidente. Imos chegando á recta final deste acto, pero agora imos vivir seguro que un momento moi especial. Estades escoitando sons, voces. Alguén as recoñece, seguro. Son as voces, son os acordes do noso canto. O noso canto que se estreou o ano pasado, precisamente con motivo do 8 de marzo, e que xa se converteu nun referente, nun, podíamos chamalo, himno feminista interxeracional de Galicia, que foi composto por Belén Tajes e interpretado por máis de 30 artistas galegas. Aproveitando que estamos na Coruña, e que está tamén unha cidade moi musical, vanos acompañar uns minutos neste escenario o coro infantil e xuvenil Cantábile. Eles van nos presentar a súa propia versión deste himno feminista, nenos e nenas, mozos e mozos, que prepararon unha versión especial para hoxe xunto cos seus directores e directoras. Pero antes de escoitalos, quería lembrar a todos e a todas que hai en marcha un concurso pros centros escolares, un concurso que se chama O Noso Canto, máis voces, máis igualdades, co que se fai un chamamento aos centros escolares, ás familias, para que fagan a súa versión deste O Noso Canto de xeito musical e tamén para que dibuxen a súa letra. E agora sí, imos escoitar a Cantábile. É un latexo. É un latexo. Ábrese paso o noso canto. É un abrazo, celebrando cada avanzo que vamos xuntas. Unha luz no meu peito, esperando vela medrar. Valenteira todos os cantos das miñas irmás. Au, qué bonito. Quedades conmigo para despedir, así como a pel de galiña temos, non? Alguén choraba por ali da emoción, non sei se eran pais ou nais, non? É normal, pásanos a todos e a todas. Que maravilla! Moitas grazas, Cantábile, moitas grazas aos seus directores por esta fermosísima versión do que xa podemos considerar un himno á igualdade de Galicia, coas vosas voces, coa súa interpretación. Chegamos agora sí ao final deste acto. Moitísimas grazas, podedes baixar cando queirades. Un aplauso, outro aplauso para eles e para elas. Alenteira, con todos os cantos das miñas irmás, das miñas irmás. Tira de min, tira de min, que sempre tirarei de ti. Tira de min, tira. Agora sí que chegamos ao final. Moitas grazas, presidente, polas súas palabras. Grazas a todo o coro de Cantábile, grazas a todas as mulleres referentes que están aquí nesta primeira fila. Eu quería tamén dar as grazas persoais por confiar hoxe en min. Non foi... Pois sí que foi. Dicía o presidente que ás veces cando alguén fala de charla motivacional non sabemos o que imos a topar. Eu non sei se isto pretendía ser ou non ser así, pero de seguro que para min foi un evento motivacional, así que moitísimas grazas por confiar en min. Moitísimas grazas a todos por estar presentes neste acto institucional da Xunta de Galicia con motivo do Día Internacional das Mulleres. Antes de que vos ergades, imos facer agora unhas fotos de familia e despois, por suposto, estades todos convidados a algúns petiscos no hall e ogallá este tipo de eventos síganse facendo, pero deixen de ser necesarios. Moi feliz fin de semana. Grazas.